vai sair así outra vez. Perdón, Nada. Boas tardes, benvidos, benvidas a todo o mundo das súas beiras do Atlántico, o Centro Galicia de Buenos Aires, a través da Comisión de Cultura e a Biblioteca Rosalía de Castro, dalles a benvida a este segundo encontro virtual do ciclo Ler Mulleres Galegas 2025. Hoxe conectamos en vivo con Galicia, terra de poetas mulleres. Para isto temos dúas convidadas especiais de luxo. Chus Pato, escritora, poética e académica da Real Academia Galega e Premio Nacional de Poesía 2024. Hola, Chus, benvida. Hola, ¿qué hay? Estíbaliz Espinosa, escritora, poeta, cantante, aficionada a astronomía, licenciada en Sociología y Filología Hispánica. Hola, Estíbaliz, benvida, ¿cómo estás? Hola, encantada. Boas tardes ás dúas e moitísimas grazas hoxe por estar connosco tan generosamente. Ben, a coordinación do ciclo está a cargo de Micaela Fernández de Arriba, aquí ao meu lado. Ela é licenciada en Ciencias da Comunicación, investigadora e crítica especializada en arte, cultura, comunicación, TIC e xénero. Moitas grazas pola vosa presencia. Bueno, cedolle a palabra a Mica e a que estedes disfrutando e que teñamos un fermoso encontro. Grazas. Aí. Agora? Agora? Agora ben? Ben. Ben. Imos facer unha presentación un pouquiño máis longa e despois imos facer algunhas preguntas. Bien. Terceiro ciclo Ler Mulleres Galegas. Hoxe inauguramos o segundo encontro do terceiro ciclo de Ler Mulleres Galegas. Este é un espazo que xurdió hai 3 anos por a necesidade que había en Bos Aires, en noutras partes do mundo, de coñecer, explorar, reflexionar e difundir a escrita galega realizada por mulleres. Como xa dixemos no último encontro, este ano, o Día das Letras Galegas, está dedicado ás cantareiras e á poesía de tradición oral, representadas por Adolfina e Rosa Casás, Eva Castiñeira, Prudencia e Asunción Garrido e Manuela Lema. É dicir que este ano se rende homenaxe ao labor dunhas mulleres que foron as guardiás da nosa lingua e cultura popular transmitida por medio de cántigas e bailes. É a primeira vez que un día tan especial é dedicado a un suxeito colectivo. As mulleres que fan poesía, as que a interpretan coa música e a voz, as que bailan e recorren a un xeito performativo e a su vez transmiten toda esta bagaxe cultural por Galicia, polo resto do Estado e por toda a espallada diáspora. Nesta ocasión, temos o prazer de contar coa presenza de Chus Pato, hola Chus, e de Estíbaliz Espinosa, hola Estíbaliz. Hola, que vai, moitas grazas, que vaya que se coñecen deste prerecorrido, deste itinerario entre a lírica, a música e a transformación da poesía contemporánea. Neste encontro afirmamos máis, tamén nos preguntamos como se houbese unha tensión moi forte de saldar. É Galicia unha terra de poetas mulleres? Ou ben, no seu senso afirmativo, Galicia é unha terra de poetas mulleres? Aínda que esta é unha pregunta central, tamén queremos coñecer as condicións nas que na actualidade crean estas traballadoras da poesía e da escrita.
dende onde parten os seus inicios e referencias, si é que os hai, e como é transitar este camiño nun mundo tan esquivo á poesía e á creación artística en xeral. Queremos coñecer sobre os seus compromisos co traballo, coa realidade, coa salvagarda da lingua ameazada. Vela aquí unha breve presentación de cada unha delas e logo diversas preguntas servirán para unir as súas respostas e repoñer a experiencia de ser unha poeta, unha escritora, unha nova guardiá da cultura dunha nación que posúe un longo percorrido nesta materia. Chus Pato naceu en Ourense, é unha das voces máis representativas e senxeiras da poesía galega contemporánea. É autora de 11 poemarios publicados entre 1991 e 2019, polos cales recibió premios en dúas ocasións, o Premio Losada Diegues, o Premio da Crítica Española 2008, pola súa obra Hordas de Escritura, e, por suposto, o Premio Nacional de Poesía 2024, polo seu poemario Sonora. Os seus libros foron traducidos e publicados en Reino Unido, Canadá, Estados Unidos, Argentina, Portugal, Holanda e Bulgaria. E a súa obra foi recollida en decenas de revistas e antoloxías nacionais e internacionais. Participou en festivais por todo o mundo. En 2015, a súa voz foi incorporada ás gravacións da Woodbury Poetry Room de Harvard, Estados Unidos. En 2017 ingresou na Real Academia Galega. Licenciouse en Geografía e Historia por la Universidad de Santiago de Compostela. Realizou traballos de investigación dentro da súa especialidade como o movimento obreiro na provincia de Ourense. Exerceu de profesora de Geografía e Historia no ensino secundario dende 1989 e 2020. En 1973 foi unha das fundadoras de ERGA, Estudantes Revolucionarios Galegos, e até finais da década 1970 militou na Unión do Pobo Galego. Foi cabeza de lista da Fronte Popular Galega por la provincia de Ourense en varias ocasións. Pertenece a varias agrupacións literarias e políticos sociais, Open Club, Red Escarlata. Dende a súa constitución, en 2015, pertenece á directiva dos padroados da Fundación Rosalía de Castro e da Fundación Uxío Novoneira. Imos con Estíbaliz. Estíbaliz Penosa naceu na Coruña, é unha escritora galega de poesía, ensaio, relato curto sobre divulgación científica, álbum infantil e traducción. É cantante, participou en diferentes coros e é comunicadora en temas de ciencia. Imparte charlas de astronomía, poesía, canto, face performance. É licenciada en Socioloxía e Filoloxía Hispánica. Como poeta deuse a conocer por Mecánica Celeste, 1999, obtuvo o Premio Quío con Plan, libro de leer e desleer, en año 2000, o siguiente libro, Eorama col Tambo, 2002, cuyo título é un xogo de palabras coa súa obra anterior. Unha sesión de Orama recibió o Premio Díaz Jacome de Novos Creadores en 2001. Recibiu tamén
o Premio Espiral Mayor 2001 por Número E, o Premio de Poesía Serie B da Semana Negra de Gijón 2011. Primer premio de podcasts poéticos artísticos do Concello da Tarragona 2006, Premio de Poesía a Fundación 2017 por As Neuronas Irmás, o Premio Modesto Rodríguez Figueiredo 2020 por 23 Jeitos de Inventar una Constelación, o Premio de Ideas Luisa Villalta 2019 por Curiosas na Lúa, Cultura Científica con Pegada e Voz de Mujer, o Premio Alfredo Iglesias en Teo 2023. É creadora de diferentes proyectos nos que mesura ciencia e poesía. Escrita no SEO, Planetario da Coruña 2014, Pinte un bisonte na caverna, por favor, Caixa Galicia 2007, o Entrelazamento, Concello da Coruña 2022. Genias e musos e asombros de gigantes vermellas, a Fundación 2018 e 2019. Estíbaliz Espinosa mantén un forte vínculo coas tecnoloxías. Na rede mantuvo os blogs MMMM e Abra a Cápsula, por favor, desde 2005 a 2020. Foi colaboradora literaria do programa Zigzag, diario da TVG. Desde hai anos traduce galego, castelán e inglés. Fragmentos da súa obra pódense ler en catalán, inglés, árabe, japonés, hebreo, italiano, farsi e galés. É cantante mezzosoprana e escribe sobre música para a Orquestra Sinfónica de Galicia. Ten un canle de YouTube con vídeos, poemas, charlas e iniciativas de poesía e ciencia. Experimenta con ambientaciones sonoras, canto e ruidismo. Grabó audios, poemas no Instituto Cervantes de Nueva York e podcast como premiado por el Concello de Tarragona también en 2006. Bueno, esta foi a presentación delas. Ainda imos con as preguntas. Imos comenzar por Chus. Ben, a que idade xorde o teu interese por la escrita, especialmente por la poesía? Sempre escribiches en galego? Que estrategias nos poderías compartir para que a lingua non morra?
un momentinho que nos están diciendo que no se, que no se, que no se escoita. Sí, yo sí. Bien. Ah, sí, sí. Ah, perdón. ¿Chus? Estivalis. Sí. A ver. Chus. Sigamos. ¿Y si me saco el auricular? Perdón, Chus, perdón. Sí. ¿Puedes decir hola, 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 hola? Perdón. Estíbaliz, ¿puedes decir hola, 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 hola? No, mucho delay. Espera, Chus, no. Es que hay delay. Ah, puede ser. A ver, eh, ¿coitan? Sí, Eu sí. A ver, que hable Chus un poquito más, por favor. hola, son Chus Pato, estou moi contenta de estar aquí con Estíbaliz e tamén con Micaela e, bueno, pois todo ben, vai moito calor en Galicia. Tiene delay todavía, no me llegó eso. Parece que ahora sí, a ver, Estíbaliz. Ahora sí, no, no, sí, ahora Hola, sí, ahora sí. escoitadesme ben? Eran los auriculares, disculpen. Ahora ya podemos continuar, que ya se les Sí, escucha, me parece. Perdón, mil disculpas. Falar nada. bien forte. Entón, Chus, voy voltar a primeira pregunta. Que estrategias poderías compartir para que a lingua non morra? Isto xa había falado, non? Queres que volva a repetir o que dicen antes? No, O que... aquí pone xorde o teu interese por la escrita, especialmente por la poesía. Esa, Bueno, pois eu creo que comecei a escribir sobre os 10 anos. Bueno, sí, aos 10 anos escribín un primeiro poema, polo tanto, é a esa edade, non? Cando comeza esta viaxe. con Estíbaliz. Cando xorde o teu interese por la poesía, pensas que Galicia é un lugar propicio para crear poesía e para vivir da súa creación? Podes describir as vantaxas e as desvantaxas da poesía respecto a outras disciplinas? Pois, bueno, moi boa tarde, noite, dende o noso verán galego ata o voso inverno porteño.
Estou tamén moi contenta de estar e compartir aquí tanto con vos, Micaela, como coa xente da Biblioteca Rosalía de Castro do Centro Galicia de Buenos Aires, do Centro Galego, a xente do Colexio Santiago Apóstol e, por suposto, con Chus Pato, estar esta noitiña ou serán tarde para vos. Das tres preguntas que me conduces, que me fas, Micaela, a primeira, que é cando xorde, que é un pouco tamén o que contestou Chus, non? Cando xorde o meu interese pola poesía. Digamos que no meu caso tamén foi a moi temprana idade, moi cedo. Eu escribín tamén, empecé escribindo narrativa, eso ben é certo, ou cómics, por así dicilo, aos 7 anos, pero tamén comecei cos poemas como agasallos e, sobre todo, como letras de cancións tamén a esa idade, 7, 8 anos. Logo pasei un período no que a poesía me interesou menos, me interesaba a narrativa e escribía narrativa e volvín con forza aos 16, 17, retomei esa poesía que tamén foi en castelán nun principio, como comentaba Chus, ata que entrei na universidade aos 18 anos e tamén por unha cuestión política exclusivamente, non só exclusivamente, política e lingüística, e neurolingüística tamén, diría, non? Recuperei o galego e escribín en galego. Entón, ese é o momento no que xorde, non? Na infancia, aos 7 anos. Despois me preguntabas se era Galicia un lugar propicio para escribir poesía e para vivir dela, que son dúas preguntas, non? Diferentes. Ben, Galicia é un lugar, como calquera outro lugar do mundo, do planeta, propicio para escribir poesía porque os Homo sapiens somos unha especie poética, somos unha especie lírica. Vivimos de metáforas, pensamos a través de metáforas. Entón, creo que Galicia non creo que sexa un lugar máis dotado ou non. Se ben é certo, temos, pois claro, unha figura fundadora moi importante, que é Rosalía de Castro, unha muller e unha muller poeta. Entón, nese sentido, si temos quizáis unha tradición marcada por un mascarón de proa distinto a outras tradicións, non? Na que normalmente un home poeta ou ás veces novelista ou epopeas ou outro tipo de tradicións. En Galicia si hai unha tradición clara literaria, poética e de poesía de muller. Ora ben, temos especialmente propicio Galicia. Somos unha terra de perspectivas, somos unha terra de moitas perspectivas, quizáis pola nosa orografía, de rías, de monte baixo, de outeiro, tamén pola nosa perspectiva expatriada, non? Por esa migración tamén a que aludiu antes Chus. Somos multiperspectivistas, as galegas e galegos. Estamos na lúa, disque, non? Entón, iso sí ofrece, creo que unha boa posibilidade de escribir poesía, porque ao final a poesía é unha cuestión de perspectivas e de capas de perspectiva, de mirar dende outro lado a realidade social que vivimos todos, ou lingüística, ou política, ou... Ora ben, escribir é unha cousa, vivir da poesía é outra. E vivir da poesía, Galicia non vexo que na actualidade sexa un lugar especialmente propicio para vivir da poesía, porque non é un lugar especialmente propicio para o galego. Digamos que non hai, para a poesía en galego, refírome. Non hai tampouco unha nave nutriz que conduza ou que sustente ben. Creo que existe bastante caciquismo cultural e iso reflíctese, por suposto, na literatura, na poesía. Entón, sobrevivir pódese, vivir é máis complicado. Moitas grazas. Chus, que representa a poesía na túa vida? Pensas que Galicia é unha terra de poetas, especialmente de poetas mulleres? Pois, bueno, na miña vida a poesía representa a maior paixón da miña vida. É algo que me leva acompañando, como dicen, desde a nenete, que logra manter
esa vibración ata os meus casi 70 anos que estou a punto de cumplir. Son 6 décadas de escritura poética. Polo tanto, podo decir que hasta onde eu me recordo é a maior paixón, non? Que eu sentín, non? A maior vibración, non? Eu ordenei a miña vida en función da escritura poética, non? Eso por un lado. O que me preguntas sobre as mulleres e todo isto, bueno, pois mira, eu sinto moito decirche que non estou de acordo con esa visión. Creo que Galicia, como dixo antes Estíbaliz, efectivamente, pois temos a figura de Rosalía de Castro, é unha figura ambivalente que serviu, hoxe en día non, pero serviu tamén para que as mulleres non puideran escribir, non só serviu para que as mulleres puideran escribir, sino tamén para que as mulleres non puideran escribir, porque xa estaba Rosalía para que iba a haber máis poetas, non? Que si xa tiñamos unha, non? É dicir, como toda gran escritora, Rosalía é un corpus que pode con todo, non? É un corpo que pode con todo, e xa foi de todo Rosalía, non? E seguirá así, non? Que ocorre con que agora, desde fai algún tempo, bueno, desde a xeración dos 90, non? Podemos decir que hai máis mulleres que escriben poesía. Pois sí, esa é unha realidade, pero unha realidade que se dá porque se acabou a dictadura, porque comezou a democracia e se asentou a democracia. Entonces é algo pois que, digamos, que solucionou pois algo que seguramente se a posguerra non, se a dictadura non durara todo o que durou, pois se solucionaría antes, non? É dicir, pois, o feminismo, a democracia, todos estes movementos fixeron que máis mulleres tomaran a palabra e todo isto. Eu é o que penso, non? Que é unha cuestión deste tipo. Hai excelentes poetas masculinos tamén en lingua galega neste momento, e eu non creo que... Ademais, eu creo que decir que Galicia é unha terra de mulleres poetas que non é facerlle ningún favor ás mulleres que escriben en Galicia, non? Porque é volver outra vez a feminizar, no mal sentido da palabra, pois todo o traballo que se está facendo. Non me gustan este tipo de circunstancias. Galicia non é unha terra especialmente poética, nin desde o meu punto de vista, nin unha terra de mulleres poetas. Eu neste sentido aínda pois recordo pois toda a propaganda para o Estatuto de Autonomía do Partido Galeguista dicindo consignas de que as mulleres galegas cantábamos como por recepción espiritual, non? E porque nacíamos en Galicia. O sea, non me gustan este tipo de cousas, o cal non lle quita ningún valor, ao contrario, creo que lle engade valor ao traballo das mulleres que estamos escribindo en Galicia. Bueno, sei que dedicaches parte do teu traballo ao tema da maternidade e que tes 2 crianzas ao teu cargo. Como se fai para ser poeta, creadora de contidos, escritora, divulgadora de astronomía, cantora? Como conxugas a maternidade con teu traballo e que desventaxes atopas á beira dos poetas homes? É a pregunta que máis me fan, como fas? Non? Como fas? Pero como fago eu, fixo moitísima xente, non hai nada misterioso. Todas esas varianzas que mencionas, non? Sí, o da astronomía, ou cantar, sí, fago todas esas cousas, pero no fondo, en moitos casos, son cuestións alimenticias. É dicir, teño que facer eses malabares a 8 tentáculos porque é a maneira que teño de gañar un sustento e de gañarme a vida sen perderme a vida de crianza con 2 fillos. Tamén chuspato e nai, pero iso tampouco nos define, non nos define ser nais. Pero sí é certo que existe un mito aínda moi arraigado a
malia e a pesar de todos os esforzos que facemos en derrubalo a golpes, que o do xenio solitario. A idea de que a creación literaria emana así, non? Como unha especie de, bueno, pues de ectoplasma que ven cando un está só ou soa, cando non ten ninguén ao seu cargo, e iso lle permite, pois, por exemplo, asistir a unha multitude de eventos que hoxe en día acompañan todo o feito literario. Porque o feito literario está completamente espectacularizado, está levado ao audiovisual, está levado a congresos, a pues, Rosalía de Castro, por volver outra vez o tótem eterno que coñecemos todas, non sabemos como recitaba, que eu saiba non foi a moitos congresos, nin tiña que estar constantemente lendo a súa obra, nin demostrando que a lía moi ben, nin explicándoa, nin nada diso. En cambio, hoxe en día sí temos que facer todo iso, non? Temos que asistir a festivais, a congresos, temos que estar presentes porque existe unha economía da atención. E esa economía da atención na literatura é moi efémera, son como pequenas xaneliñas que se abren un momento e se pechan moi rápido. E volvendo á idea do xenio solitario, pois claro, sempre parece que os escritores e as escritoras non temos a ninguén a cargo, non nos ocupamos a familia, non poñemos lavadoras, non sabemos a cesta da compra a canto vai, senón que estamos perdidas e perdidos nas nosas ideas. E iso non é así. Para min a maternidade é unha parte sustancial da miña escrita, pero non é a fundamental, porque tamén escribín sen ser nai, teño unha vida non sendo nai. Entón, é unha parte sustancial pois porque simplemente estou criando os fillos e os teño que levar onde eu vou. Nada máis que por iso. Entón, están presentes comigo. Fan acto de presenza. E logo, por suposto, tamén son obxecto de reflexións e de pensamento crítico con respecto a como se vive o coidado de calquera persoa, sexan fillos, sexan persoas dependentes ao teu cargo, sexan irmáns, sexan curmáns, sexan ascendentes, sexan pais, avós, persoas ao teu cargo, que dependen de ti. E iso, para min, é unha parte importante do feito literario porque moitas veces se pensa que pois, os escritores e as escritoras pois non, quero dicir, se admite mellor que Hemingway, por exemplo, dependese completamente da bebida e fose alcohólico, non? E tivese que ir cunha botella que unha muller ou un pai ou unha persoa teña unha persoa dependente ao seu cargo e teña que ir con ela tamén a determinados lugares. Entón, que desvantaxes atopo? Eu creo que simplemente ese mito do xenio solitario creo que é pernicioso. As escritoras non escribimos no baleiro, non escribimos na nada e hai unha conexión e unha interconexión constante entre nós, que irámolo ou non, inconsciente ou conscientemente, e tamén con outras culturas e con outras épocas. A poesía burla o espazo-tempo, como toda a literatura, entón estamos en conxunción tamén con outras épocas e con outros lugares, e tamén coas nosas propias coetáneas e coetáneos, non? Por que sostés no teu premiado libro Sonora que a bioloxía e a historia ou a cultura non se opoñen, que permanecen na mesma esfera? Bueno, eso é a síntesis de un proceso de reflexión moi longo, non? Que eu creo que comeza a aparecer na miña obra, creo que sobre en ordas de escritura, non? E que chega hasta o día de hoxe. É moi difícil de sintetizar isto, non? Creo que, a ver, vou tratar de facer algo que para que sea comprensible e vou a facelo, bueno, vou atropellar moitas cousas, non? Mira, podo partir dun momento no que Aristóteles señala a voz como aquelo que temos que abandonar os humanos para ser humanos. É dicir, nós compartimos a voz, que é algo corporal, inevitablemente corporal, o sea, o de calquera, non? A voz non hai discusión, non?
Se falamos de voz, estamos falando de algo corporal e ninguén pode discutilo. Bueno, se non discute é algo completamente fora de razón, non? Compartimos a voz, vamos a decir, cos elementos e con outros animais, non? Pois ben, según Aristóteles, temos que renunciar á voz, é dicir, temos que renunciar a aquilo que compartimos cos elementos, a voz do vento, ou con outros animais, a voz de, pois decimos, os páxaros cantan, as baleas se comunican mediante ondas, non? Bueno, pois temos que sacrificar a voz se queremos realmente transformar a voz nunha linguaxe articulada, que é o que nos define como humanos, non? Unha vez que aprendemos a falar, a voz desaparece, somos o único animal, según Aristóteles, que non ten voz, e o feito de falar é aquilo que nos permite ser éticos, é dicir, distinguir o ben do mal, cousa que o resto dos elementos e os animales e o resto do planeta non accede a tal cousa, non? Ben, a mí me parece que esta é a clave para moitas cousas. É a clave para ser superiores, evidentemente, a todos os demais animais, ser superiores ao planeta e dispoñer, non, do planeta ao noso beneficio, que non é noso beneficio, sino que é o beneficio pois dunha élite patriarcal que de moitas maneiras e de moitas fórmulas a través da historia, pois de alguna forma dirixe toda a especie sapiens, non? Especie que xa teria que cambiar de nome, non? A mí me incomoda moito chamarlle especie sapiens porque me parece un acto de soberbia tremendo, non? Entón, digamos que, e vou dar un salto, o corazón do patriarcado é a guerra, e a guerra e a xustiza da guerra e a que teñamos que ver a guerra como algo normal, por así decirlo, que teñamos que soportar isto, ben, parte, entre outros lugares, desta cuestión de Aristóteles de decir a voz temos que sacrificala, abandonar a voz, porque nós falamos, non temos voz, somos o único animal que non ten voz, non? Entón, bueno, eu aí inicio un proceso no que non estou sola cando reflexiono sobre isto. Está os libros de Donna Haraway, cando comenzou este século, me axudaron moitísimo neste proxecto de repensar todas estas cousas que me levan xa a unha radicalidade absoluta de decir, pois, bueno, eu son unha mamífera, bueno, a voz que se la sacrifique, que me dé la gana, o sea, eu, si accedo á linguaxe articulada é a través non só da miña voz, sino de todos os órganos de fonación, de respiración, ese é o meu ritmo, si teño ritmo vital é gracias precisamente a voz, non? E, por outro lado, está a pregunta, vamos a ver, si a linguaxe non ven do corpo, o sea, si a fala non ven do corpo, pois de onde viene? Pois claro, o verbo divino e outros bueno, cantidade de cousas. Entonces, pois non, eu concíbome como unha mamífera perfecta, igual que perfecta un cachalote femia. Ela non ten por que falar como falo eu, falan de outra maneira, se comunican de outra maneira, non falan, eso de falar, eles non falan, afortunadamente non teñen estes problemas, e máis eu considero moito máis perfecto a calquera outra especie que a humana. De feito, a especie humana é unha especie incompleta que non chega nunca que vive nun apocalipsis cultural continuo e, bueno, non falo máis porque me ollo moitísimo, pero, bueno, sería eso, non? Entonces, esa a división entre o animal, a bioloxía, a vida e a cultura, pois non acepto de ninguna maneira. A cultura é produto dos corpos humanos, que son corpos tecnolóxicos, empezando pola linguaxe, que é unha tecnoloxía, o lume, mandar cohetes á lúa, e todas as actividades astronómicas das que tanto sabe Estíbaliz, e, bueno, pois, como todos os animales, ten tecnoloxía, cada un ten a súa tecnoloxía perfecta, e xa está. Non podo concluir moito todo isto, pero, bueno, sería esa idea, non?
xorde o teu interese pola astronomía, pola ciencia, o cálculo, as matemáticas, as figuras mitolóxicas? Ten alguna relación con a túa pertenza e identidade ou con teu lugar de nacimento? Nunca pensei en se tería que ver co meu lugar de nacemento. Eu nacín, estou falando dende un lugar que está ao lado dun faro, está preto dun planetario, está á beira dun mar, está enriba dunha pulpeira na que serven polvo a feira, e igual todo iso ten que ver, pero a astronomía é a ciencia máis antiga. É a primeira. Mirar ao ceo. Crear un orbe uns 360 graus e non mirar só a punta dos nosos pés. Antigamente, todos os nosos devanceiros e devanceiras miraban o ceo e entendían. Existen multitude de linguaxes e a min creo que o que me interesa é descifrar linguaxes. Considérome unha persoa pois cunha curiosidade moi sapiens, aínda que sapiens é o nome que nos damos nós cheos de modestia con respecto ao resto de todo o resto de especies, non? Pero somos unha especie curiosa. Non sei se estamos nun apocalipse, creo que tamén é darnos demasiada importancia pensar que estamos nun apocalipse, eu creo que simplemente estamos nunha racha entre extinción e extinción. Lamentablemente iso é así, pero xurdirán outras. A vida abre ese paso. E para min a astronomía é unha maneira de interpretar e descifrar a celaxe, o ceo, a paisaxe do ceo, e a primeira das ciencias, non? A ciencia máis elemental. A curiosidade máis elemental. Que hai aí? Que hai aí que significa que hai aquí, non? Entón, para min a astronomía está profundamente imbricada na poesía porque a primeira palabra astronómica é unha palabra poética. O ceo está cheo de metáforas, está cheo de poesía. A ciencia da astronomía toda esa curiosidade creo que permea todas as demais. Eu non me daba conta de que escribía sobre ciencia ata que alguén mo dixo, pero ti escribes moito sobre astronomía e sobre ciencia. Digo, sí, é que non é o mesmo, non é a mesma cultura, non forman parte do mesmo. Para min sempre foi, non? Estudei ciencias no bacharelato, logo fixen ciencias sociais, logo fixen letras puras. Non considero que estea separado trivium e quadrivium, é unha diferenciación académica, lóxicamente ten unha utilidade, tivo unha utilidade academicista e a ten, porque a compartimentalización e a especificación do saber o exixe. Ora ben, na nosa cabeza todo está redondeado, a nosa cabeza é un planetario privado tamén, e aí estamos, creo que, mesturando todo. Entón, para min, ese descifrar é como a música, é descifrar outra linguaxe diferente a das partituras, porque a de cantar non ten maior ciencia tampouco, aínda que o pareza. Ten a súa ciencia, pero, bueno, creo que todos podemos facelo, non? E todas podemos facelo, pero estamos moi agarrotadas, moi agarrotados. Temos un instrumento, todas temos un instrumento que non sabemos usar. Entón, simplemente eu teño como a picazón, o pruído de eu quero saber o que di o ceo, quero saber a onde podo chegar cantando, e quero saber ata onde podo chegar falando e ata onde podo chegar pensando. Interésanme os límites, sei que non podo chegar a eles, son os límites matemáticos, asintóticos. Aproximámonos sempre nunha curva que nunca chega a tocar. Nunca chegaremos ao fondo do saber, nunca chegaremos ao fondo da voz, nunca chegaremos a iso. Pero intentalo é fermoso. É velo, e ten sentido para unha especie que é tan destructiva tamén como a nosa. Creo que construe algo.
Diz que se hai algo que nos define é a situación de estranxeiría. Que supón isto? Bueno, supón que o Natal é a estranxeiría e non ao revés. O Natal non é a pertenza a un determinado lugar, a unha determinada terra, a un determinado océano. O Natal é a estranxeiría, non? Isto por un lado. E isto levado á linguaxe, pois supón que non só somos estranxeiros nativos da estranxeiría, o sea, que a estranxeiría é nacer a algo que é sempre estranxeiro, e levado a linguaxe quere decir que é moito máis interesante permanecer na negación e na dúbida e na interrogación que permanecer no contrasinal, na consigna e na reprodución dunha linguaxe que non nos permite ser humanos, non? Porque se algo nos define como humanos é poder decir non, basta, non quero máis desto, e interrogarnos, non? Por outro lado, volvendo aos filósofos, quero deixar ben claro que eu non é que lle teña manía a Aristóteles, ni nada por o estilo, todo o contrario, se eu podo pensar, porque esa frase de Aristóteles sobre a voz me revolucionou a cabeza, pero hai outra frase que me gusta moitísimo, que eu só sei que non sei nada, o sea, non hai forma de acumular nada, nacemos, morremos nun tempo récord, o sea, non vivimos prácticamente nada, e non me parece nada interesante acumular. Me parece... Eu sei que non sei nada sobre a vida, nin do meu nacemento, o sea, eu podo poñer todos os discursos que queira, non? Podo facerme todos os discursos que queira, pero o certo é que realmente daquelo que é interesante, non? Que de onde veño e a onde vou, nada. Por lo tanto, eso a mí me determina, non? Me gusta moito ser estranxeira, non? Sin moverme, non son unha persona que me teña movido moito, non? Pero, bueno, considero que hai unha distancia entre a miña percepción e o mundo infinita, o sea, por que non hacerlo? O sea, non hai maneira. Pero sei negar, sei decir basta e sei facer preguntas. Que relación atopas no humor, na ironía ou quizá a retranca que poida ser válida para o teu traballo? A ironía é unha distancia que interpoñemos coas cousas. Antes falaba dos límites e de como me interesan os límites, non? Hai unha frase de Safo, un fragmento. Safo nos deixou eses fragmentos maravillosos que o tempo fixo que fosen aínda máis enigmáticos e maravillosos porque destruiu parte da obra e nos preguntamos e o completámonos na cabeza, non? Que di, non pretendo tocar o ceo. Como seguiría ese texto? Non pretendo tocar o ceo, pero igual, non? Podemos pensar. A ironía é unha maneira de pretender tocar ese ceo de facer, de empatizar e de rir con outra persoa, de compartir ese territorio común no que ás veces non nos sentimos tan estranxeiros que é o humor. E que é un lugar no que moitas cuestións sociais a través da sátira, moitas cuestións de dobre sentido, de xogo de palabras a través de retrancas, cobran un sentido, se comparten.
compartir o humor é difícil e, de feito, sabemos que os chistes avellentan mal, que non se entende o mesmo nunha cultura que noutra, que ás veces hai que explicar, en canto pasan igual 10 ou 20 anos xa non se entende. Entón, a ironía creo que é unha forma tamén diferente de humor que o que fai é distanciar, tomar distancia do humano e do social. E a min a poesía tamén me parece unha maneira de tomar perspectiva astronauta, non? A perspectiva de vernos dende arriba. O humor logra iso, logra poñerme fora, incluso o humor negro. Veño dunha familia que tiña moito humor negro. Creo que iso salvou moitas situacións, quizáis que de outra maneira igual terían sido máis tráxicas ou menos levadeiras. O humor negro tamén está aí para axudarnos a levar a pois o que compartimos todos, que é a morte, non? Todos compartimos nacer e morrer. E todos, ás veces non todos, vemos nacer e vemos morrer, pero de alguna maneira estamos tamén nesa mesma onda. E para min a ironía é un xeito de compartir, de estar nun territorio común de empatía, non? De cordialidade, de corazóns que baten ao mesmo tempo, que iso é o cordial. Muy ben. Para ir imos pechando, unha pregunta as súas. Que relación hai entre o corpo, a lingua, a palabra e la performance? Bueno, pois, a ver, eu vou a ser moi, a ver se logro decir nada. Eu non fago performance, non? Entonces, pois, teño pouco que decir ao respecto. Pero non é que haxa relación, é que todo igual, o sea, é que non hai diferencia entre falar e escribir. A fala ten máis que ver co son e a escritura ten máis que ver ca imaxe. Fora deso, hai unha cousa que se chama o performativo absoluto, que é dicir, eu falo para que me vean, para ser vista, para ver os demais, tú falas para o mismo, e bueno, eu creo que hai un único universal, non, realmente, que temos linguaxe, non? Eu distingo entre a linguaxe e falar, son dúas cousas. As linguas son históricas, a linguaxe é unha potencia biolóxica, non é algo innato. Tal vez no que eu escribo o que trato é de achegarme á linguaxe, dese sentido que falaba Estíbaliz, non, dos límites, pois tocar a linguaxe, facer algo ca linguaxe, non ca lingua, sino ca linguaxe. É un imposible, pero bueno. Para min, creo que estou lonxe do micro, perdón. A relación da lingua e da poesía ao corpo, é curioso que se empeza a falar de corpo e de corporalidade unha vez que as mulleres sabemos que escribiron dende sempre, igual que houve mulleres científicas dende sempre, o que pasa que están moi agochadas moitas veces por capas e capas de malinterpretacións, mal historia ou historias que, bueno, van nesgadas, pero as narrativas cambian. Pero é curioso que se fale de corporalidade, de corporeidade e de corpo unha vez que hai moitas voces de mulleres ou moitas figuras de mulleres levando voces cantantes, por así dicilo, non? E é curioso porque sempre falamos de que a muller é vista como un corpo e de que luitamos contra iso. Para min a idea de corpo non está en absoluto separada da mente. E para min é importante a mente da muller. E a mente, bueno, non só da muller, tamén dos homes, pero sobre todo a mente da muller como resistencia a desaparecer, como resistencia a quedarse nun lugar de sobreentendidos, de ti tes que facer isto porque isto está, sempre se fixo así, de quedarse nese lugar que se dá por feito, non? Non me gustan as cousas que se dan por feitas, en ese sentido son bastante irreverente e son bastante desobedientiña, entón
esa idea de lingua, o corpo, o performance, a idea da performance é máis actual con respecto á poesía porque hai unha volta ao audiovisual, á espectacularidade, entón creo que de alguna maneira se devolve a esa voz coa que empezamos a falar que estivo nos libros e na páxina e na Galaxia Gutenberg volve, non, ao ceo, de alguna maneira, non? A compartirse en toda a atmosfera, en toda esta biosfera que compartimos moitos seres humanos con outras criaturas, non? Que tamén nos escoitan, como a miña gata que está aquí escoitando esta charla que estou dando e que chega ao seu fin. Sentímolo moito, acábasenos tristemente o tempo, pero a verdade é que foi moi interesante escoitarvos, creo que moitísimas reflexións para a importancia. Eu quedo me hai co pouco tempo que temos con a frase de Jesús que tamén seguramente rescatou Estíbal en algún xeito, que a intención é poner en valor o traballo das mulleres que están facendo poesía en Galicia. Esa sempre vai ser a nosa intención, poner en valor o traballo neste caso. Así que, bueno, moitas grazas, queremos que toda a xente que está conectada o disfrutara, hai que acordado en YouTube, moitas grazas tamén a ela. Vémonos no seguinte encontro, que vai ser o 4 de setembro. Seguimos tecendo redes. Fermoso, moitísimas grazas. Moitas grazas. Boa noite.